acompañamento decisivo. No sentido de que se queríamos facer un camiño necesitábamos xente que nos acompañase e nos dese forzas. E foi o que conseguimos, un máis. Pois todo o aparato conceptual relacionado con o funcionamento das organizacións, calquera equipo en organización, queira ou non funciona como tal, moitas veces non temos conciencia de cales son os mecanismos que están operando aí. Tamén nos gustou moito, foi superinteresante poder intercambiar experiencias con outros equipos para coller ideas deles, ver que os problemas son bastante comuns a calquera tipo de organización. Deu-nos bastante confianza. Sí, despois outra cousa que creo que foi fundamental que nos dese a oportunidade de que nos désemos a nós mesmos a oportunidade tamén de ter tempo para falar, porque estamos moitas veces perdidos no día a día, no urxente, non no importante. Moitas veces nos falta esa comunicación interna, esos procesos que teñen que durar máis de 2 horas de unha asamblea anual ou 3 horas, que requiren de outros espazos, de outros contextos fora do propio espazo laboral. Foi algo moi importante para que, pola nosa conta, pudésemos desenvolver moitas cousas. E tamén unha reflexión que levamos é que hai temas que son complicados de falar, que con alguén externo que este aí simplemente acompañando, dicindo para un momento, pensar, pois que é moito máis fácil, moito máis doado. Eu recomendaría a todo o mundo, tanto quen están comezando a formarse, se xa de comezo adquiren certas competencias, vai ser todo moitísimo máis fácil, tanto como xente que xa leve traballando un tempo, que irá, teñen que ter esa mentalidade de querer facer un cambio, senón non hai nada que facer, pero se están nese proceso de cambio vai ser unha axuda moi importante. As persoas non nacen aprendidas e as organizacións tampouco. E nos, durante 15 anos, arrastramos dinámicas máis ou menos xeradas de forma espontánea ou importadas de outros lugares e demais, e sentarnos agora a observar as cousas para atrás, como vimos funcionando e como queremos funcionar no futuro e para que, estamos resultando moi productivos. Hoxe, en concreto, nese primer exercicio que fixemos de que che doeu a ti, esa reflexión que fixemos xuntos de que era iso que tiñas aí, que non contaches e que deberías contar, ou que sentimento de culpa tiñas, eso sí que nos fixo, de feito nos fixo facer reflexións interesantes, socializar cousas que tiñamos dentro que igual eu non sabía, ou que sí que sabíamos, pero non lle puxéramos nome ou non o dixéramos en alto, e o que non dixen alto é como que non existe.